Boas estresadas. Neste vídeo do noso diccionario imos falar dunha expresión que comeza coa D, de dobre xornada. Como sabedes, que nos coñecedes, o primeiro que facemos é buscar na Real Academia Galega. Imos a buscar dobre, que na súa sexta acepción nos di cantidade que equivale a dúas veces a outra. É dicir, se eu teño un, dous. E agora, buscamos xornada, que na súa segunda acepción di duración do traballo diario. Non nos referimos a persoas que teñan doble turno no seu traballo, ou a persoas que teñan dous empregos. É a doble carga de traballo soportada actualmente polas mulleres que, ademais do emprego, asumen as tarefas domésticas e o cuidado da familia, sen que outras persoas compartan estas responsabilidades. É unha situación na que compaxinan o traballo productivo e o reproductivo. As súas consecuencias para a saúde son nocivas. En palabras de persoa, é a situación que viven as mulleres cun emprego no que lle pagan e co traballo que teñen que facer no fogar, incluso ter cargas familiares, que eso non se paga. E iso que fai que menos tempo libre teñan de todo, sí, ata problemas de saúde. E dicir que en vez de poder chegar a casa e descansar tumbadas no sofá vendo unha serie de Netflix, teñen que chegar a casa, cuidar as persoas maiores e as súas crianzas e facer cousas como a limpeza ou a cea ou comida. Co fácil que compartir as tarefas do fogar con outras persoas, o deito. Benditos horarios que se pegan na nevera con un imán. O resultado é que sofren un maior estrés. Por que? Porque teñen unha doble presenza. Están no traballo pensando no que teñen que facer na casa. Porque, ostra, que se teño que ir a recoller a Manolín. E ademais, estaba traballando. E que desear? Terei que pasar polo súper. O caso, eso non pode ser moi sano. E ata aquí o vídeo de hoxe. Marcho que teño que marchar.